Gracias, Ángeles, a Fundación Cum Laude. Estou realmente emocionada porque vexo que moita da xente da que vou falar está aquí, así que podemos manter así un diálogo. Podedes subir extra, palco e todo. Este ano, como ano pasado, falarei de artistas que fan de Ourense o que Ourense e os ourensáns criaron xente que se dedican á arte e á cultura. E a raíz de esa xente queda para sempre. Marchen a Madrid ou a Londres ou por aí polo mundo, sempre van ter parte de Ourense dentro deles e parte da súa obra. A todo isto, vamos a empezar polo importante. Estou vos movendo, eso non era a miña intención. Vamos a empezar polo importante, que é o importante para os artistas e para o ben da cidadanía, que é o noso museo. O Museo de Todas e de Todos continúa pechado. O Museo Municipal é unha base esencial para unha cidade. É como para un edificio parte dos cimentos. Sen unha boa base, sen un museo en funcionamento, a cultura de todos nós está ferida de morte. Esa raíz que todos os artistas teñen, esas reflexións que van facer pola terra, non poder ser mostrados na nosa terra. É un agravio contra toda a cidadanía. Meto aquí estas imaxes que son, de outros centros que si están abertos, públicos e privados. Está esta maravillosa Sala Valente, que é unha das salas máis bonitas que eu coñecín e eu non viaxei pouco. Está o noso Barcos Valcárcel, que nos dá oportunidades a todas as artistas e comisarios e comisarias que pasamos por ali e que somos ourensáns. A Dodo Dadá, que xa é un espacio, de referencia en Ourense, abriu só fai prácticamente 2 anos. Están sendo como os máis rompedores e punkis da nosa cidade. E a Galería Clásica de Mercado Marisa Marimón, que sempre trouxo artistas emerxentes de outros lugares para que nos tivésemos a oportunidade de coñecelos. Repito as verbas que dixen o ano pasado. E voume repetir porque penso que é necesario. O peche do museo nunha cidade non é só un agravio contra os seus artistas e o seu círculo, é unha absoluta neglixencia para con a sociedade municipal e co paso do tempo para a sociedade en xeral. O porqué desta afirmación é moi simple. A arte é a plasmación visual da nosa contorna. A contorna fórmana a natureza, os animaliños e nós, con todo o que nos implica. O que os e as artistas propoñen coas súas obras son ideas de interese común e as entidades públicas teñen a obriga de educarnos, enriquecernos con cultura de calidade e facer unha grande labor de promoción e difusión do que a cidadanía ten para mostrar. Isto vou no decir moi alto e moi claro. Non nos poden querer burros, non poden querer unha sociedade burra. E temos que impedir que isto siga sucedendo, de alguna maneira. Como ano pasado, pero cambiando as imaxes, vou mostrar un pouquiño o que eu penso que é moi importante, que é a inversión pública na cultura e nas artes. As arcas públicas teñen a obriga de educarnos e crear unha sociedade crítica. Ademais, a inversión en cultura fai a cidade crecer cara ao exterior, fai traer moitas persoas por diferentes causas, non só polo turismo. Esta escultura de Blanco Amor nos xardíns do Bispo Cesario, en fronte á Alameda, que é do noso artistazo Xecid, é unha clarísima mostra de que a arte fai crecer unha sociedade.
Por qué? Pois porque unha persona pasa por aí e vai ter interese en quen é esa personaxe, neste caso é Blanco Amor. A xente vai, que non o coñece vai ter interese en quen é, e quen o coñece vai se lembrar de que existe Blanco Amor, da grandeza e o legado que nos deixou. Ao mesmo tempo, poden sentir interese por quen é Xosé Cid e pola plástica de Xosé Cid, porque eso está nun espacio público e toda a xente vai ver esa escultura todos os días. Despois está aquí, metín exemplos de inversión de arte que poñen a lugares no mapa, lugares incluso bastante feiños e pequenos. Non quero... Estou falando de Carballo, que me perdonen os carballeses ou carballeses. A Bienal de Pontevedra naceu como un evento competitivo para a xente da provincia, no ano 69. Vou non repetir, no 69. Hoxe é unha convocatoria non competitiva, moitas gracias. Hoxe é unha convocatoria non competitiva e internacional. Ata Pontevedra desplázanse artistas e visitantes de ámbito internacional todos os anos. É cita obligatoria para moitísima xente. E, sorpresa, fixo a Pontevedra non só gañar prestigio, senón desenvolvemento social. Trouxen o CEGAC, que é o noso Museo de Arte Contemporáneo como máis importante, non, en Galicia, e trouxeno por a importancia de que sexa completamente gratuito, sempre. Todos os días que está aberto, é completamente gratuito. Incluso as visitas guiadas son gratuitas. Basta con ir ali, pedir cita para a visita guiada, a reunión en a porta, e hai dous tipos de visita. Un que é as instalacións do propio museo, que é do arquitecto Álvaro Sisa Vieira, entón é unha peza de arte en si mesmo, e outro as galerías temporais que ten o CEGAC. Que consiguen con que sexa gratuito? Pois que a xente entre por casualidade e que aprecie e que aprenda. Tamén hai cursos gratuitos e moitas charlas e conferencias. Eles saben que sae mellor para a sociedade, non só de Santiago, senón de Galicia en xeral, que isto sexa gratuito. E Carballo, Costa da Morte, é un pobo pequeno da Costa da Morte onde decidiron actuar en contra do feísmo galego. Foi o Concello, derrubando muros con pintura é unha iniciativa de arte público promovida polo Concello de Carballo que desde 2013 pretende mellorar e embellecer a cara da, estou lendo as palabras do Concello, por iso, bueno, da nosa vila, pintando paredes, muros, edificios e regenerando espacios deteriorados. É dicir, puxeron Carballo, que estaba moi deteriorado, moi feo, convertírono nun auténtico museo ao aire libre. Invítovos a visitar a súa páxina web, senón Carballo directamente, claro, que tampouco está tan lonxe, pero na páxina web hai como rutas guiadas por todas esas pezas de arte urbano e cada día crecen. E como en Carballo pasou tamén nun barrio bastante deteriorado de Ferrol, Canido, e Canido das Meninas e en Canido, que igual algunha de vos participou, que tamén a arte urbano encheu de beleza todo un barrio que podía estar pois deteriorado. Non sei como estaba Canido, sobre todo, en Carballo mellorou a vida das persoas, porque están camiñando, están vendo espacios máis bonitos, hai xente que se acerca a velo, teñen xa moito orgullo do seu patrimonio e dos seus artistas. E agora sí, porque sobre isto falei moito máis o ano pasado, sobre a importancia da arte actual, pero non me quería repetir, tedelo no YouTube ou na tele de Rafa. Este compendio é
a continuación da conferencia do ano pasado. Continuo coa mesma liña, vou falando das persoas que me vou encontrando por casualidade ou por produto da miña investigación. Non son coñecedora de todas as persoas artistas en Ourense, nin escollo por relevancia mediática. A miña investigación é moi orgánica. Eu relacionome coa xente porque vivo en Ourense, se estivise vivindo fora tiraría máis de internet, pero como estou vivindo en Ourense, pois cada vez encontrome con xente pois distinta. Con vos, por exemplo, pois sabía de vos, pero non vos coñecía personalmente e agora estades todas aquí. Esta presentación non vai ser didáctica, porque son moitos artistas e non dá tempo, vai ser informativa. Vou comenzar con un artista que hoxe non pode estar aquí porque está maliña, pero que temos nesta cidade non unha dívida histórica nesta cidade en concreto, senón, bueno, pois, a todas as mulleres no mundo da arte xeneral e máis en unha muller de 90 anos. Esta muller é unha histórica da cidade, ten 90 anos e, ademais de artista, foi profesora de artes plásticas. Ademais de dedicarse toda a súa vida á pintura, tocar moi diferentes estilos, a repercusión da súa obra dentro e fora da cidade non foi equiparable a moitos artistas homes da súa xeración. Este feito é a realidade de todas as mulleres artistas, aínda que hoxe, xa non sexa tan así, continúa sendo unha parte da nosa vida como mulleres. Gustaríame que todos e todas aquí reflexionemos. Chegade hoxe a casa e pensade un pouco no número de artistas mulleres que se vos ven á cabeza e o número de artistas mulleres que igual sabedes o nome pero non coñecedes a súa obra. E non me vale Frida. Frida, xa sabemos que todos os a coñecedes. Sen contar con Frida, mandade un WhatsApp de todas as artistas mulleres que coñecedes e xa ides comprobar, eu vou non facer público en redes, como son sempre as mesmas. Pensade en repercusión, trayectoria, en por que as mulleres teñen moitas veces trayectorias menores, centros de exposicións menos importantes. Está sobradamente demostrado que non é pola calidade. Pero, bueno, aparte disto, xa acabo con isto do tema das mulleres ata o final fago outra vez. Carmen Prats si tivo unha trayectoria rica, expuxo nacional e internacionalmente e está reseñada en publicacións de arte dentro e fora de Galicia. Como podedes observar, ten moi diversos rexistros, desde o tradicional bodegón, con esa xarra transparente que a mí me enamora, o costumbrismo galego con trazos vanguardistas, con esa muller que leva a súa vaca a comer, o movimento e a plasticidade da roupa, o escorzo do can, xirándose cara a ela, é unha postal de inverno moi valorada pola crítica. Esta obra díxome ela, que chamoume por teléfono outro día, que foi reseñada nunha revista catalana de nivel nacional. Ten por outra moi diferente banda esa escena totalmente onírica dos globos, que parece sacada directamente dun film de David Lynch. Un payaso repartindo globos que se rin de nós. Non se rí de nós o payaso, rínse os globos de nós. É moita amiga ten esta reflexión, non? Quen son eses globos e por que se están riendo.
ou que son eses globos e por que se están riendo dos compradores. Esta obra ten moito colorido, non así outras. Ten unha moi longa trayectoria e por iso recabou en moitos estilos. Bebeu de todos os tempos que pasou e soubo plasmar a súa realidade con maestría. Houve hai poucos anos unha retrospectiva aquí, creo que foi nesta sala, eu non a vi, pero sí, non? Foi nesta sala. Mostrou obra de todo tipo, de todos os seus anos de trayectoria. Con ese estilo que bebe do impresionismo ata o máis realista ou vanguardista. Agora vou con outro señor de Amoeiro, Antón Pulido. É un artista da pintura con moita trayectoria tamén. Expuso dentro e fora de España e aquí en Galicia é un dos nosos referentes. Como vedes, ten unha evolución bastante clara, bebendo de artistas pasados, coetáneos e coa súa pegada personal moi intimista e curiosa. Pulido indaga moito na psique das persoas, no interior, nos sentimentos e nas dificultades que escondemos. Nesa primeira obra vemos claras referencias ao expresionismo de Munch. Digo que parecese a Munch, evidentemente non é o grito, porque non se lle ve a cara, nin está asustado, pero sí que se ve sentimento nesa postura, sí que se ve esa paisaxe medio deforme, medio onírica, e sí que se ve esa paleta de cores como cruda e pouco mezclada. El mismo dicía que o expresionismo de Munch tiña tocado moito. Igualmente intuímos esa dificultade vital, non? Nesa personaxe. Esas esceas de personaxe no aseo diario son postais da soidade. Ten máis obras con esta temática. Non descoñezo se Antón Pulido, porque eu cheguei aquí hai pouco tempo e non fago as conexións entre artistas, pero descoñezo se relacionaba con Xosé Luis de Dios. Pero estas obras destas dúas personaxes no baño recórdanme moito a obras de Xosé Luis de Dios. E é que, claro, artistas dentro da mesma cidade que se coñecen e inflúense os uns aos outros. Son esceas comuns do día a día, pero hai ese algo, ese non sei que, nos xestos ou no encuadre ou na forma, algo que el fixo, algo que el transmitiu as súas pinceladas, que nos di que esas persoas sinten algo, non? Que é unha serie que tiña sobre a soidade. Están elas na vida cotidiana da súa vida. Despois, as dúas últimas, que son moito máis alegres e coloridas e moito máis abstractas, son unha clara un claro guiño a Matisse e a alegría deste artista. É unha obra que non sei que tamaño é, esa que está aquí arriba. Non sei que tamaño ten, pero o que pretendía era que parecese de super gran formato, precisamente por esas dúas figuras que pintou aí abaixo. E resulta que esta obra pertence a unha exposición que houve na Fundación Laseiro, porque era un homenaxe a Laseiro, que todo o mundo adoraba a Laseiro. O seguimos adorando, pero bueno, que na época en que foi pintada esta obra era como dos seus amigos artistas, era como unha adoración total. Entón, por eso esa homenaxe a Laseiro é como enorme. Era unha
Era unha exposición conxunta con Horta Autista, pero agora non me lembro, eso que o lín fai un pouco, pero bueno. E despois, a segunda obra de abaixo é un parque público. É un parque público que está en Vigo. É unha gozada pasear pola túa cidade e atoparte con unha beleza así. Como vedes, a inversión pública, pois, eso, mellora a vida cotidiana. Bueno, pois a ver si facemos máis arte urbano. Lola do Porto, non a poño por casualidade despois de Antón Pulido, porque están moi vencellados. Lola é unha artista non tan veterana como Pulido, pero sí con unha destreza notable, é dicir, que é totalmente autodidacta. Considérase influenciada por moitos artistas os que admira. E, bueno, sobre todo, o primeiro que admira é Antón Pulido, porque precisamente el foi quen a animou a continuar e a mostrar este traballo. Como vedes, toca varios rexistros, pero o que máis se repite e quizás o máis genuíno son eses monicreques con ollar ao vacío. Ten moitísima obra con eles, falan moito de si mesma e da súa historia vital. Lola vai inaugurar unha exposición dentro de moi pouco, se non inaugurou xa, en Santiago de Compostela. Non creo que é a próxima semana. En San Martín Pinario. Eu espero poder ir e espero que moitos de vos tamén fagades o mesmo, porque, bueno, vai presentar a súa obra nova e temos que tamén ver a súa evolución e apoiala, porque é unha artista das nosas, da provincia. Mira, aquí non conseguimos que se vise tamén esas manzanas na bolsa de plástico, porque na miña pantalla vese máis claro, pero bueno. Esta muller empezou a expoñer no ano 89, Olga Reynoso. A súa investigación alrededor do hiperrealismo non mudou. Pinta coa precisión dos antigos, as naturalezas mortas do presente. O bodegón é un recurso vital na historia da arte. Nunca desapareceu como temática e seguramente sexa porque conteñen moita información. Parece que non, pero os bodegóns mostran moito da naturaleza humana. Eses obxectos ou esas froitas somos nós. Un bodegón fala da fugacidade do tempo, do intre-presente, das persoas propietarias deses obxectos, da sociedade cambiante. A dualidade do plástico e da corda, o novo e o tradicional, o natural e o artificial, as caixas con latas, botellas en envases, sería un bodegón contemporáneo. Ese teléfono atado inútil, que xa non é tan contemporáneo, xa para nós é unha cousa antigua. Que nos quererá decir por que está ese teléfono atado? A técnica nesta artista é vital, forma parte da súa base conceptual. O hiperrealismo non é só sorprendernos porque está ben conseguido ou porque semella unha foto. Chámase hiperrealismo precisamente porque ten máis detalles dos que estamos afeitos a ver, incluso nunha fotografía. Capta moito máis. É como cando collemos unha foto e facemos dunha boa fotografía e facemos zoom, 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 zoom e cada vez vemos máis detalle, pois os artistas que traballan o hiperrealismo teñen en conta iso, queren pintar o máis mínimo de detalle. A min, precisamente, gustanme moitos bodegóns e as naturezas mortas. Precisamente mirando onte a obra de Olga Reynoso, lembrei-me de que se o souben algunha vez ou non sabía nunca a diferencia entre bodegón e a natureza morta, así que vou contar por se non sabedes. A natureza morta
Son este tipo de obras que veñen sobre todo do século XVIII, pero xa desde sempre, que teñen pois produtos de casa, son flores, animais mortos, frutas, o bodegón é o mesmo, pero español. Entón, hai moito máis chourizo, hai moitas butifarras, hai androllas, e iso forma parte máis dos bodegóns. Así que os nosos son os bodegóns. Os de Olga non sei. E vamos cambiar de tercio totalmente e vamos falar aquí de Ana Navas. Unha pintora que lle encantan os rostros e escudriñar deles e sorprenderse con eles. Ana Navas comezou hai pouco a mostrar a súa obra, non sei se leva pintando moito máis. Aquí nos podedes contar, quero dicir, eu non sei todo, se vos apetece, porque non sei canto vos gustaba falar en público ou non, pero está, pois, bastante claro cales son os trazos a seguir na súa forma de pintar. Ela, eu considero, isto é totalmente subjetivo, pero eu considero que Ana Navas é unha persona optimista e que quere contaxiar ese optimismo e para iso procura cores chamativas, planas, leveza nos trazos e amabilidade nas expresións faciais. Ela pinta retratos de mulleres, aquí mostro moitos en mitades, pero é un recurso dela, é elección dela, que os usa así para mostrar a súa obra e así sempre hai sorpresa cando os vamos ver ao vivo, que ademais ten un estudio maravilloso onde nos podía invitar a todos e organizar ali unha festa porque merece pena. Ao vido están completas. Ana quere que as súas mulleres que ollan de fronte e de forma sincera sexan un desencadeante de reacción en nós, ao público. Reaccións optimistas, de ledicia. Bueno, xa comento aquí repetindo que ten un taller onde fai retratos por encargo, creando a súa propia obra e impartindo talleres. Non sei se xa recuperaches para poder dar... Xa casi está, xa vos podedes apuntar aos seus talleres. Pasamos á seguinte. Bueno, despois contovos tamén que estas artistas teñen máis cousas en común que ser mulleres. Elaba Carballo é unha muller que non para de estudar, é unha investigadora. Non está matriculada en estudios reglados, pero ela, pola súa conta, está estudia para despois facer obra. Estuda o entorno próximo, o afastado, estudiase a si mesma e nos escudriña a todos. É unha pintora das que desde o local proxectan cara ao universal. Ten sempre unha base conceptual bastante potente para cada proxecto que comeza. Ela crea a base de estudio e proxectos, non pinta polo mero feito de pintar. Ela primeiro ten unha idea, reflexiona, estudia sobre ela e despois é cando idea esas obras de arte. Esta obra tipo mural, que non é un mural, porque, bueno, son lenzos, que vemos arriba, é unha alegoría do paso do tempo. Hai moita mezcla de natureza, espiritualidade, o concepto do tempo infinito ou non tempo. É unha artista que traballa moito co simbolismo, con números, xeometría, cores, símbolos meticulosamente estudiados e coidadosamente plasmados no lenzo. O proxecto das olas e oleiros é unha historia homenaxe familiar que a min Elaba é a que máis me enamorou. Chameina onte as tantas porque tiña aí unha confusión e quería explicar ben esta obra.
Ela ven de familia de oleiros. Representou nesta árbore xenealóxica onde cada ola é un membro familiar. A natureza, o Carballo en conxunto coas pezas de barro penso eu, un conxunto armónico. Relaciona a raíz común, a terra, a pertenza desa familia e a súa forma de vida, a natureza típica da súa contorna. Ela pensou neste proxecto dunha forma moito máis analítica do que estou contando eu, así como que é a miña familia, as olas son a miña familia. Ela profundizou máis neso, chamouna 30 más 3, porque 30 son as olas que un cabalo podía transportar para levar á feira para vender. E as 3 demais fabricábanse por si algunha delas rompía durante o proceso de manipulación. Un xornaleiro, que era a persona que iba a traballar por un día ou por varios días a casa de un oleiro, tiña que facer esas 30 pezas máis 3 para despois, o día seguinte, cargar o cabalo con 30. Esas 3 igual non subían, claro, o cabalo, subían 30. Hai ao lado unha homenaxe á súa avoa, que era oleira. Outra vez a terra e a ola. A serie de abaixo é unha obsesión con unha porta que tuvo, que de verdade hai moitísimos artistas que non tedes fin, estades obsesionados con cousas e non parades. Pintou moitas veces a mesma porta, unha porta dunha casa da súa aldea. Hai moitas historias detrás, pero teredes que recurrir a catálogos, vídeos, artigos ou preguntarlle a ela directamente. Fai pouco estivo en Lalín con unha serie nova sobre o seu estudos sobre letras hebraicas e a árbore da vida, que son estas dúas árbores que están neste lado. Maite diz: pinta desde sempre e non pinta tanto como lle gustaría, porque tamén ten a faceta do gráfico. Tamén é o seu, todo que decilo, o gráfico, pero realmente a min gustame máis como pintura. Cando lle pedín as obras, envioume carpetas con etapas moi diferenciadas e metín un pouquiño de cada unha para que vexades conmigo esa evolución, porque é moi interesante ver a loita interna que ten unha persona para conseguir ter a súa voz propia. Durante a carreira de Belas Artes comenzou a forxar a súa identidade artística. Esas dúas primeiras obras que vedes aí arriba, esas tratas, con cores e formas entremezcladas, na de arriba e a xeometría onírica de abaixo, que a pesar da súa obvia destreza plástica, neste estilo de pintura, sentiuse completamente encorsetada. Decía que era un estilo moi homoxéneo e que todos os estudiantes que estaban con ela na carreira estaban facendo máis ou menos o mesmo. E que ela necesitaba algo diferente, quería experimentar máis. Así que, pouco a pouco, descubriu que o seu era a arte pop. A arte pop, esa forma moito máis leve como concepto, máis moi diferente na técnica, máis figurativo, máis imaginativo. E aquí naceu con este tipo de arte a verdadeira Maite, con referencias clarísimas a Lichtenstein, a Hollywood, a cultura de masas. Ela pinta debuxos
digámoslo así, parecen ilustracións, pero con técnicas pictóricas, como facía pois Lichtenstein. Estivo moitos anos pintando escenas de cine, obxetos, personas do medio, actrices, cantantes. Encontrou unha forma de crear na que disfrutaba, comunicaba, relacionábase moito coa xente, falabanlle moito pois, da súa destreza, de como era a súa arte. A arte pop ten moi bo acollemento, sempre este feito fixo que esta linguaxe perdurase no tempo. E como artista que é, pois deulle agora pois unha volta de tuerca máis e actualmente está en pleno proceso de cambio. Este proceso de cambio comezou experimentando cos collage. Ese home loitando contra a fruta, que é un collage, é unha das obras coa que ela descubriu un medio de experimentación para chegar a un destino diferente. Para ela, eses collage, porque fixo moito, servenlle para visionar plástica nova. Evidentemente son unha obra de arte en sí, pero penso eu non é o definitivo. Tamén podes contarnos tú, pero penso eu que é solamente un medio para despois chegar a obra plástica con pintura, porque ela é pintora. Con eses collages ela ten ideas e experimenta. Ese salto son esas novas obras que está producindo. Segue sendo arte pop, porque ten un marcado carácter pop. A min ese patiño, ese rabo de polvo encantan cos dous mariñeiros. Ten referencias propias, licencias estilísticas máis xenuínas. Eses rostros velados son novos na súa técnica, simplemente deixaron de ser interesantes para ela, porque agora son máis interesantes pois os xestos ou as referencias, esa tatuaxe en forma de corazón. Tamén cambiou a untuosidade da pintura, xa non é unha pintura tan lixeira, agora está empastada. Mentres antes había personas alleas a nós que facían algo como ese fotógrafo, na nova xeración hai un ambiente máis distendido, con unha expresión corporal máis familiar e é como máis íntimo. E esta é o que eu pensei do que ti me mandaches. Despois está Jill, que non está aquí, e teño moita pena, porque ten exámenes, porque ela é profesora de inglés, pero Gilbert coñéceme desde que eu nací. Eu caíalle moi ben de pequena, entón agora faille moita gracia verme aquí. É unha muller de Gales que conta con moitas historias, é unha muller de Gales que conta historias en Ourense. Leva aquí moitos anos, máis de 40. Non sei se vos lembrades dunha referencia que din hai 2 anos sobre Paula Rego, que dicía que ela, sobre todo, contaba historias. Jill recórdame a ela na maneira de narrar. Claro está que Paula Rego era moito menos amable que Jill coas súas personaxes, e que as historias son ben diferentes. Pero a sensación que deixan as súas obras, ese pozo de incerteza, de saber que pasa ou que vai pasar ou que pasou, están aí. Estudou Belas Artes no Reino Unido, aínda que aquí se dedicou sempre a ensinar inglés, nunca deixou de pintar. Ela é a dona dunha casa rural, do Pazo de Soutullo, e ali ten unha sala de arte, onde están, evidentemente, en maior parte as súas obras, pero que tamén invita a outras persoas a expoñer. Esa obra do vestido vermello, que estivo aquí exposta, conta unha historia dunha rapaza que manchou o seu maravilloso vestido nunha boda. Chámase Maldito Vino Tinto. Como
xa sabedes, nunha boda a veces gastanse máis cartos dos que se gustaría, unha mancha de vino tinto non pasa. E plasma esa euforia das celebracións. Ela, máis que fastidiada polo viño tinto, está furiosa, pero eufórica, pero ao mesmo tempo pois pasando ben, está nesa intimidade do baño e está berrando a súa desgracia. E ao lado están todos os produtos para intentar borrar esa mancha de viño tinto. Esa nena almorzando, que non sabemos a quen mira, móstranos o bo da monotonía, da ledicia das simples cousas. É un plano pequeno, pero sae cara fora, porque ela está mirando para fora. Cos ollos da nena estamos intuindo máis, estamos intuindo un pai, ou unha irmá, ou unha televisión, ou algo que está pasando no outro lado do lienzo. E esa outra nena co gato, que é a que en realidade a mí me fai recordar a Paula Rego, é unha escena moi inquietante, que mezcla un interior sobrio pero luxoso cun vento exterior de plumas voantes, e a nena e un gato parecen estar esperando algo ou mirando para alguén que non lles mola nada. Bueno, a obra chámase Esperando un anxo. Non sei que nos quería dicir con ese título. Ana Ferreiro, estamos novamente inversas nunha oda á técnica e a mímeses da naturaleza e do entorno. Esta artista disfruta moito pintando e a súa experimentación consiste en pura observación e plasmación da realidade. Certo é que cando falamos de pintura, esa plasmación é sempre subjetiva. Sempre hai ese enfoque personal da autora que outorga a peculiaridade esencial da obra. Ana traballa por series. Eses dous animais salvaxes pertencen a unha das últimas que fixo, creo que en total son 12, o retrato da muller non estou segura de si pertence a unha serie que expuso aquí e en Monforte de Lemos. Eran retratos de mulleres anónimas con títulos que aludían a mulleres importantes na historia. Esta exposición pareceme, volvendo ao feminismo, esta exposición pareceme unha base conceptual bastante curiosa, porque a pretensión, poñendo títulos de nomes de mulleres, aínda que o retrato en sí non fosen esas mulleres, era facer que o público captase a idea de que calqueira muller pode ser enorme, que non fai falta ser unha Frida, que xa está manida ata as trancas, que me perdonen, tanto me Frida Kahlo, pero non me gusta nada esta utilización do personaxe de Frida na sociedade actual, que non fai falta ser pois unha desas mulleres para poder ser así de grandes. Todas temos a oportunidade de selo e realmente non hai moitas. Cristina comezou fai pouco a pintar profesionalmente, aínda que leva pintando toda a súa vida, porque sempre lle gustou, pero decidiu fai pouco tempo profesionalizalo. Ten dúas facetas, unha de paisaxe e abstracción, onde experimenta con texturas e distintos empastes, e outra completamente figurativa e realista. Vemos aquí estas dúas facetas e como, a pesar de sair das mesmas mans, mostran ideas completamente diferentes. As obras abstractas parecen falar da inmensidade e do horizonte, con unha calma moi inabarcable para nós, como a grandeza, contrasta coas obras do mundo urbano, no que prevalece a fugacidade, a captación do momento. Esas persoas pasan aí, sobre todo estas series do Paraguas, hai moitas, creo que ten dúas fases, que xente con paraguas na rúa e xente con paraguas cruzando pasos de peatóns, e así, non? Son momentos pois fugaces, xente que está pasando nese momento que ela ve e que pode imaginar o que esa persona está dentro, non? O que está pensando, pero é como un momento que tú a ves e despois vas descrecer dela, non? Como ese tempo fugit.
ela di que as obras cos paraguas son unha homenaxe á choiva ourensana, tanto os dos paraguas como, imagino, as arquitecturas que vemos aí. Despois está Cristina, de Padua, que rematando a parte de pintura traio a esta muller. Despois vamos cambiar de xénero. De Padua está totalmente sumerxida na abstracción, nas cores e nas formas curvas. Cando vin a súa obra por primeira vez, lembreime de Georgiana Hudson, que era unha señora que estaba loquísima, ou facíase a louca, que non digo que Cristina de Padua este loca, cuidado. Pero Georgiana era unha muller que inventou a abstracción antes que Kandinsky. Decía que era a través do espírito da súa irmá que estaba morta. Claro, estas obras recordaronme moito a ela, por eso do orgánico, pois que tamén usa de Padua. Estas obras presentan un movimento aleatorio, sensación expansiva. Parece que crecen cara fora das obras, como que teñen continuación, non? Que non van parar. Isto, por moito marco que lle poñas, parece como que está en movimento, que isto vai seguir como as mans dos pulpos, non? Teñen un gran componente volumétrico e iso en conxunto coas cores sexan sensacións generan sensación case físicas entre nós, como calor no caso dese de arriba no medio ou frío na escuridade dese bosque tan prendido ao surrealismo. Ela pinta de maneira reflexiva en canto á concepción, non? En canto á idea que ten, pero unha vez que comeza expláyase de forma aleatoria e casi usa o automatismo. Para ela pintar é unha especie como de catarse, que usa como desafogo e crecemento personal. De feito, ten un estudio bastante grande e está pintando como varias series ao mesmo tempo. Cando se cansa de unha vai para outra, pero non para de crear, como unha sanación que ten ela desa forma. Agora, non deixei de todo a pintura, pero son artistas que utilizan moitas cousas, non? Como un mix de medios, e que utilizan tantas cousas xuntas tamén para que pesa moito como a conceptualidade da obra, por iso non están tan pois como encasilladas nunha mesma técnica. A min este Xavier Riomán tenme completamente desconcertada. Fixo absolutamente de todo. Non hai estilo, técnica, idea que se lle escapase. Falando con el, comprendín que a pintura e a escultura é o que máis peso teñen na súa trayectoria, pero lendo e indagando por aí, descubrín que esas pinturas e esculturas forman moitas veces parte de instalacións que os dotan de significados diferentes ou máis amplios, de proxectos conxuntos que se retroalimentan con outros artistas. Creo que, podome equivocar, pero creo que a auténtica arte de Xavier Riomán é a propia experimentación. Eses saltos de un lado a outro que semella ter. Aquí nas imaxes vemos obras tan dispares como esas frágiles cestas de bimbio cheas do que parece líquido, que imagino que é incomprensible, porque pois o líquido derramarsería aí, entón é como chamase Cinco Mares, e a min foi me lembrar aos fluxos dos anos 60, con eses obxetos que tiñan de contraposición, non? Despois está ese papel colorido, tan dos anos 80, esculturas, artefactos, con unha aparente función, que seguramente despois non tiñan. Hai unha das esculturas que se chama Espacio velazqueño para unha dama.
ou ese coello metido nunha xaula como se fose un paxaro ou como se fose un obxecto de exposición, que claro, é un obxecto de exposición, pero non sei, chamase Columna, foi unha expo do ano 2014, da que non teño moita información, así que quedo a espera que Riomao me conte as tristezas dese coello, que non pode sair porque ten aí unha porta moi pequeniña. Profesor de universidade, crítico de arte, galerista, comisario de arte, o sea, que é un home que é un regalo para a cultura ourensana. Actualmente leva o espacio Alterarte, que está na universidade, e está levando a cabo moi interesantes proxectos expositivos. É unha sala pequena, pero é unha sala moi potente, a sala Alterarte, porque realmente son cousas moi comisariadas, moi ben comisariadas, moi ben proxectadas, as que meten ali exposicións moi interesantes. Seguimos con Ana Fernández, que é tamén combina moitísimas moitas técnicas, diferentes técnicas. Comenzou a mostrar a súa arte hai pouco tempo e ten obras con un fondo bastante conceptual, e a súa intención é facer arte conceptual. Ella chamalle poesía visual e incluso ás veces interpreta poemas durante as representacións das súas expos. Traballa con pintura, escultura e diversos tipos de gravados. Un deles é unha técnica de grabado xaponesa, lino, pero non me lembro como se chamaba. Temos aquí uns exemplos, o grabado sobre as caras da lúa, reflexiona sobre como é a percepción a percepción que temos sobre nós mesmos en comparación con como nos ven os demais. Ten outra obra, tipo aquí, a ver se nos explicamos. Están as tres caras da lúa, despois están unha raíz enorme desa planta, que sería o interior da persona, e a parte de arriba é o que os demais ven desa persona. Ese é o concepto. Sobre esta serie das caras da luna ten moitos, tamén ven hai as 7 fases da luna, que sería como as personas, como 7 personas poden ver de distinta maneira a mesma personaxe, a mesma persona. É un concepto moi interesante. Despois están esas obras con cravos nas pedras, que é un manifesto crítico contra unha sociedade falta de pensamento crítico. Todos eses cravos deteriorados, doridos, aí xuntiños, preocupados en repetirse as mesmas ideas os uns aos outros, xerando feridas profundas, xerando fendas. As pinturas son máis intimistas e abstractas, colócalles títulos as pinturas esas, colócalles títulos subscriptivos para que o público consigamos entrar no seu universo. O de arriba de todo chamase Utopía e o de abaixo Buda. Ela tamén utiliza os títulos para que pensemos e reflexionemos no que estaba pensando ela mentras pintaba. Decir que eses cravos que están aquí nas obras son todos cravos abandonados pola xente. Pois claro, todos temos por aí clavos tirados na nosa casa, no fondo dun caixón, que están oxidados e tal. Entón, pois eso é a xente dorida, facendo piña e non tendo pensamento crítico, non? Despois traio aquí a un artista que... Este artista é algo maior que eu, debe de andar, non sei, 45, 46, 50. E é bastante posicionado no arte actual, quero decir, ten representación nunha galería de Madrid,
Está presente en moitas feiras de arte, hai museos con obra da súa, tanto en Galicia como fora de Galicia, e eu descoñecía totalmente que era de aquí. Cando me dixeron que Jorge Perianes era de aquí, flipei. Leva moitos anos fora, pero creo que non moi lexos, porque penso que están en Vigo. É un artista conceptual que traballa sobre todo a instalación. Ten representación, nunha galería madrileña, isto xa o dixen. Hai unha frase del moi curiosa que dixo, creo que nun periódico, non sei se La Voz de Galicia ou La Región: aquí todo el arte es una queja a Dios por el paso del tiempo. Sí, el traballa moito o paso do tempo. Entre moitos outros temas, esa mazá con bichos, ese reloxo coa pedra en riba. El crea intervencións para lugares específicos. Ve un espacio, imagina algo para él e despois instala. A herba cos 3 pares de pernas foi feita para a Bienal de Pontevedra. A lona tapando a metade das obras de arte dunha sala do Museo de Lugo foi unha obra pensada especialmente para ali, que chamase Diálogos. O Museo de Lugo, o provincial, invitou a bastantes artistas a dialogar coas obras que teñen na colección permanente. Entón, el colleu e tapou pois a parte de abaixo. Entón, descontextualizou totalmente o que non só as obras, senón o traballo de museografía e a función do museo. Evidentemente, é unha obra efímera e que invita a reflexión. As obras de Jorge Perianes son, obviamente, pensadas para vender a institucións e museos de arte, para pertencer a coleccións institucionais. E aquí volvemos ao tema da inversión pública. E é arte conceptual, é dicir, non é unha obra que ten que ser precisamente estética, senón que ten que ser reflexiva. Ignacio Vasallo é un dos nosos veteranos no mundo da escultura. Pasamos á escultura. Forma parte da Real Academia Galega de Belas Artes e sempre foi fiel a traballar a madeira e conseguir unhas pezas abstractas finas e delicadas. Para el, o entorno era fonte de inspiración. De pequeno xogaba moito coas pezas que tiña o seu pai no seu taller. Entón, esas pezas foi fonte de inspiración para as súas primeiras obras de arte. Compartiu vivencias e pensamentos co chamado Grupo Atlántica, que foron os renovadores da arte galega nos 80. Con eles experimentou moito con novos materiais e nunca deixou a madeira, pero engadiulles metal e telas á madeira. Como todos os artistas de gran trayectoria, ten unha longa evolución que vos invito a investigar. Esta persona destaca moito pola súa autoexixencia e de aí a eliminación de todo adorno nas últimas décadas. Estas últimas décadas están sendo super minimal e fai esculturas de moito menor formato do que facía nas primeiras épocas. E agora ven Lina Cofán, que para min foi un descubrimento, foi por casualidade, non sei cal de vos estaba buscando e apareceu por aí Lina Cofán, que é de Celanova. É unha escultora que traballa coa cerámica e que fai pezas tanto artísticas como utilitarias. Eses cactus que vedes fixéronse moi coñecidos, fixéronse virales e resulta que ten moitísimos imitadores neste momento. Saliron
en varias revistas de diseño, pero que, ademais, colocounos na natureza, creando unha peza efímera de land art, e a partir de aí deu o salto do que é simplemente pezas de diseño ao mundo artístico. Parece moi cómoda entre os dous mundos que habita, o da arte contemporánea e o da decoración. Convida a exposicións tanto en galerías de arte como en salas de artesanía e diseño. Ademais, colabora na creación de pezas con outros diseñadores de alto prestixio como Sebastián Ron, dirección creativo de High Design. Ela vive en Madrid, pero é de Celanova, e, bueno, eu vou na investigar. Esta outra ceramista está aquí en Ourense. Ela é Nora Nebreda, o seu nome non é Nora Nebreda, pero o seu nome artístico é None Cerámica. Non é ourensana, pero é ourensana adoptada, porque xa ela é de Cataluña, pero leva aquí xa moitos anos. Ao igual que co fan, combina dúas facetas, pero mentres que a anterior faino todo coa mesma obra, None ten dous tipos de obra completamente diferentes. Aquí só trouxen a que digamos máis artística, máis conceptual, pero ten un Instagram e despois vai a moitas ferias de artesanía onde podedes ver todas as pezas de uso diario como tazas, saboneiras, boles, e que son moi bonitos, todos feitos no seu taller. Son pezas moi bonitas, pero non son nada tradicionais ao mesmo tempo, o sea, a parte creativa non se vai, son pezas, son tazas pois que teñen caras, bueno, tedes que ir a vela, está en Celso Emilio Ferreiro. Onde me quedei? Estas pezas planas que vedes aquí son produto da súa experimentación con tinta na cerámica. Ela comenta que a cerámica é a técnica que máis lle cativou, pero que leva debuxando toda a súa vida. Por iso, nestas pezas, nestas que parecen como planchas, combinou as dúas técnicas. Non é debuxado por encima, senón que é unha imprimación, é fotocerámica. Hai moitos anuncios de fotocerámica en internet, como que mete unha fotografía túa do teu can na cerámica e tal. O que fai Nora é diferente. Ela primeiro fai o diseño, fai o debuxo e despois imprime na cerámica dunha maneira moito máis meticulosa. Tamén fai pezas de bulto redondo. Nestes exemplos aquí, cos que son bustos deformes ou en descomposición, fanme lembrar a historia de Dorian Gray, pode ser porque a estou lendo neste momento, de Oscar Wilde, porque non son eles, son o reflexo de outra cousa, porque Nora trata temáticas moi íntimas, entón, pois fala da naturaleza humana, dos corpos, de que senten, de miradas baleiras, de amor, de nostalgia, de natureza, de rencor, é dicir, fala de todos nós. Como sempre digo, pois estas caras deformes pois non é que se sean caras feas, é que é filosofía visual. Invito a vos a visitar o taller de None Cerámica, porque ela imparte cursos de cerámica ali, unha profesional moi importante, polo menos, ai que estou tocando isto, perdón, xa voume quitar isto. Xa estou aquí por... Son os tics. Polo menos na cidade sí que está facendo unha grande labor. Ela dá clases tanto a nenos como a adultos e como a artistas. Vou pasar a dibuxos e acuarelas que saquei no do... o sea, meto dibuxos e acuarelas no mesmo apartado, pero non é que non sexa pintura e acuarela. A acuarela é tamén pintura, pero eu sempre xunto o dibuxo coa acuarela polo papel, porque a delicadeza e a fragilidade do papel fanme percibir esas dúas técnicas como un conxunto unitario.
Este artista, que ademais de dedicarse ao deseño gráfico, ten unha clara tendencia a debuxar con trazos rápidos que acertan moito nos rasgos e detalles, pero con esa destreza, non? Cos lápices. Elimina detalles superfluos e pon o foco no que ela considera esencial. Ten un carácter moi ilustrativo, non realista, pero con un toque que nos desperta a imaginación e o noso cerebro capta como posible. Estes animaliños que nos miran teñen a súa personalidade propia. Bueno, ese burro parece que nos está dicindo algo e que vai falar, non? Que de repente vai nos decir aquí... Gústame que trata os retratos destes animais como se fose un retrato dun ser humano, dotados de sentimentos, pode ser de sorpresa ou de curiosidade. Son olladas con carácter que están vivindo este intre. Nos miran e non están por estar. As edificacións e as paisaxes urbanas non se quedan atrás. Son escenas moi dadas á ilustración, con cores e formas fantasiosas, a que ao mesmo tempo, para nós, estas ilustracións parecennos familiares e reais. Elena leva a reunión e eventos dun colectivo chamado Debush Show, que son persoas que se xuntan para crear ao aire libre en formato dibuixo e en formato acuarela. Claro, despois de unha ven a outra, porque fixeron equipo durante bastante tempo. Despois de Elena ven Isabel Seidé, que está moi ligada artísticamente a ela, porque compartiron, non sei se aínda pero compartiron proxectos como Debush Show. A técnica principal de Isabel é a acuarela, e faino a modo de pintura rápida, e sempre na rúa. Con trazos moi rápidos, é capaz de plasmar da maneira personalísima o que ten diante. Sobre todo fai paisaxe urbana, Ourense ten o Mallado, xa fixo no Museo Municipal, xa fixo varias exposicións e sempre eran, eu polo menos dúas, vin que trataban de Ourense, pero como vedes tamén domina a paisaxe. Non pretende ser, ela non pretende ser realista. O concepto de Isabel é máis de impulso, de xuntar o que ve, o que sente e o que percibe, e tamén incluir as súas vivencias propias, as súas experiencias vitais. De aí obtén uns resultados moi chamativos e personais. A acuarela é unha das técnicas máis complicadas, porque é unha técnica en agua, que entón, dilúese, vai por aí, escápaseche enseguida, e ademais seca nun momentiño. Entón, eso é unha premisa a ter en conta, porque realmente facer isto e facelo na rúa pareceme bastante complicado. Organiza eventos e talleres en diversos lugares. Non estou moi segura do territorio que abarca, pero, por exemplo, outro día pillén en Costa da Morte, entón igual son proxectos de cercanía ou non sei se marcha fora de Galicia. E agora xa nos adentramos máis en ilustración. Vou vos falar de Celsus Pictors. Estudiou na Antonio Failde con o primeiro grado de ilustración no ano 99. Este ourensán vive desde hai moitos anos en Madrid, pero Ourense está moi presente na súa obra. Desde que saiu de Antonio Failde ten un proxecto que segue no tempo, un proxecto estilístico moi concreto. El o explica así.
Baseome na reinterpretación, collage e intervención de gravados dos séculos do XVI ao XIX. Fago montaxes e despois interveño o resultado debuxando por riba, mantendo cor ou calquera outra cousa. O collage non é un fin, senón un medio para narrar a través da ilustración. É un pouco parecido aquí o que Maite está facendo cos collages tamén. É un medio, pero non é un fin. Trátase dun traballo moi laborioso e que sin duda lle funcionou, porque a ilustración e a arte son as súas dúas únicas profesións. Esta primeira obra é un autorretrato que fixo para unha exposición colectiva que hubo no Valcárcel, unha que se chamaba O Retrato, que o seu comisario foi Caporale, e que, bueno, ali había moitísimos artistas, lembrome de Tareixa, había moitos artistas de Ourense. É un collage en 3 dimensións, ten 5 centímetros de profundidade, fala do seu primeiro emprego no Novo Cine, dun tren que pasaba por diante da súa casa que iba cara a Monforte, e hai aí un recibo mensual de 8 pesetas do Coliseo Sesteira que lle pagaba todos os meses a la región. El está fora, pero a terra é a terra, porque cando sigue creando un autorretrato tan íntimo e tan ligado á sociedade de aquí, co tren, con la región, co Coliseo Sesteira, pois, bueno, vese que a súa impronta sigue estando por aquí. Como vedes, é un artista con unha linguaxe moi propia. Cando vemos unha obra del é facilmente recoñecible, ao igual que outros artistas que vemos aquí, como Ana Navas ou Lina Cofán ou de Padua. E máis delas, máis das outras artistas. Canto máis ves, mellor distingues, e por iso é moi importante ser curiosos e investigar e facer que os nosos ollos afinen esa percepción, porque canto máis miras, máis te das conta e máis vas coñecer a uns artistas ou a outros e distinguilos. E xa totalmente adentrados no mundo da ilustración, encontramos os traballos de ilustración infantil de Jorge Campos. A min, o campo da ilustración infantil paréceme dificilísimo. Aparte de fascinante, dificilísimo, porque non deixamos de ser nós, os adultos, os que decidimos cales son os temas interesantes para os nenos. Xa non nos lembramos do que pensan eses nenos. Por iso paréceme, pois moi complicado. E moitos proxectos que pensan que os peques vailles encantar, pois son un completo fracaso, e outras veces viceversa. Publicanse unhas cousas que dis, pero isto que é? E despois os rapaces están encantados. A infancia é unha época que recordamos, pero recordámola moi sesgada, e só persoas que teñen esa época moi presente e moi arraigada saberá facer proxectos que enganchen. Jorge é arquitecto e, ademais de ilustrador, é arquitecto ademais de ilustrador, e por iso así mesmo chamase Ilustratecto. Traballa xa con editoriais de gran prestixio como Aira, Bublulú, Xerais, Tambre ou Santillana. Normalmente fai cómics, pero tamén lle dá o libro ilustrado. Teño que decir que o meu fillo leu o Capitán Lentella nun momento, papouno, encantoulle. Ten un proxecto moi didáctico e divertido que fala da historia de Galicia, de artistas e de xente das letras. Chámase Atlas da Galicia Pequeniña. Non sei se terá tanta aceptación nos nosos retoños, pero desde logo penso que paga pela intentalo, porque é moi interesante, está moi ben. Igual é deses libros que as nais compramos como, mira, que vas a aprender moitísimo, pois mira pa él, pero eu penso, está funcionando, non? Os Atlas é un dos máis vendidos, a verdade que sí. Sí, é moi interesante. Fala de todas as nosas escritoras, escritores, además
tiveste descuidado coa paridade, e iso apreciase moito. Eses círculos que vedes con animais é un xogo da memoria. Bueno, ten moita coisa que non me cabe aquí, pero fala dos equipos galegos de fútbol, fai mapas, moita cousa para investigar. Ten unha página web, así que, pois, sabedes. E os que tedes fillos e fillas, pois máis. Este ourensano, tamén afincado en Madrid, como Celsius, se dedica únicamente ao cómic e á novela gráfica. Desde que empezou, non parou de recibir nominacións e premios. Non sei por que aquí nas miñas notas cambiei a castelán, pero bueno, eu vou irme traducindo a mí mesma. Cada libro que fai ten máis éxito co anterior, traducen sempre a diversos idiomas todos os seus proxectos, incluso está traducido en países como República Checa, o sea, este é un máquina. É unha persona bastante comprometida, participa activamente en debates políticos e en redes sociais. É un claro defensor dos dereitos humanos. Aquí vos traigo diversos exemplos do seu traballo, e, aunque a simple vista pode parecer que é todo de acción, sobre todo por esa heroína aí que está matando bichos, ten proxectos moi... Bueno, eu puxen artísticos, pero ten proxectos, digamos, máis intimistas, porque artístico é todo isto. Como pode ser, pois, a adaptación da historia de Romeo e Julieta ou a interpretación dunha lenda de Becker. Bueno, pois un artista que fai cómics, pero que se adentra a proxectos máis reflexivos. Bueno, que deixeina para o final, pero sí, en Ourense temos moitos fotógrafos, porque é unha cidade infinita. Este señor, que eu non sabía del ata que fixo hai pouco unha retrospectiva no Valcárcel, é un indispensable na fotografía de moda en España. Bueno, en España e fora de España. Traballou en Vogue, en Elle, en Zest, en Telva, en Fotogramas, en Woman, La Vanguardia, El Mundo, Elle, El País e Marie Claire. Moita prensa. É unha persona moi con unha grande trayectoria e, ademais, moi querida polo mundo da arte, polo mundo da moda, sobre todo, pero tamén entre artistas, actrices, modelos. Ten un estilo refinado que nos fai lembrar ás veces as primeiras vanguardias, con ese perfil da muller coa sombra das pestanas, que parece, non vos recorda Man Ray. Outras máis introspectivas, como ese anxo danzante cun vestido de rosa clará. A pesar de que a súa arte está ligada sempre á plasmación da moda, ten voz propia e deixa unha pegada moi personal en todas as instantáneas. A mostra que comentei no Valcárcel, que foi hai pouco tempo, non sei se un ano ou dous, foi un proxecto íntimo. Homenaxeou os seus primeiros 10 anos de vida, porque el marchou de moi pequeno para Barcelona, pero os 10 primeiros anos de vida pasou en la Merca, coas súas aboas, os seus avós, porque os seus pais tiñan emigrado. Entón, con fotografías, el plasmou con fotografías os sentimentos, non son fotografías da época, son fotografías de hoxe, que plasman os sentimentos que viviu durante eses primeiros anos de vida en la Merca. Un exercicio fermoso de introspección a través das súas imágenes, que para él tuvo que ser extremadamente especial, porque ele está moi habituado a facer este tipo de obra que é magnífica, pero que ten fins comerciais. Esta exposición tan íntima en a súa terra natal, pois tuvo que ser importante. Gustaríame falar con el e preguntarlle. Pasamos dun señor que completamente pois famoso e asentado,
a un talento completamente emerxente. É moi xoven, Sofía Taboada, é historiadora, é prima de Tareixa, é fotógrafa. Empezou hai moi pouco tempo no mundo da fotografía, tanto narrativa artística como comercial, para publicacións. Comezou tamén que xa foi chamada para o encontro anual de artistas novos no Gallás. Este encontro anual de artistas novos é moi importante. Desde aí, é un evento que hai anualmente, que é organizado por David Barro, creo, ou Rafa Doutor, perdón, é Rafa Doutor, porque isto despois hai na televisión, e digo. Saen un montón de artistas moi xovenciños que a partir de aí, pois crecen as oportunidades, é como un trampolín. Estivo Sofía no ano pasado. Estou convencida de que a súa carreira vai medrar moi rápido. O directorio de fotografía da Vogue escolleu xa varias obras delas, entre elas esa que vedes aquí. Sofía fala do que ve e do que sente. Todas as súas fotos teñen un porqué. Ten proxectos sobre a nosa contorna, como vedes, porque, bueno, creo que todos os fotógrafos desta provincia falan dos carnavais, porque son verdadeiramente o noso orgullo. Tamén retrata o seu interior con proxectos moi intimistas, como este abstracto que está debaixo dos felos, que é unha serie na que narra unha ausencia dun ser querido, unha ausencia que ocupa todo, que é unha contraposición, porque faltache unha persona, pero despois velo en absolutamente todas as partes no teu entorno, e por iso enche todo ese vacío. Contraposicións poéticas. Invítovos a investigar a esta artista emerxente que ademais agora voltou, estuvo aprendendo fotografía en Milán e agora voltou para casa, ten o seu propio proxecto artístico nun edificio na Plaza Maior. Así que un día temos que ir investigar onde está, porque eu ainda non... Eu vinos en Instagram, pero ainda non sei onde está. Finalizando co apartado de artistas, temos aquí a última, pero non menos impresionante, porque vou falarvos de Neves Seara. É unha ourensana retornada, profesora da Failde, que é sentimento. Irradia tanta enerxía que ten que soltala para fora con arte. Pero Neves non é de botalo para fora con pincéis, ou só con pincéis, porque tamén os usa. Ela fai performance. Onte inaugurou no Auditorio de Galicia e compartiu espacio con outras moitas artistas, pero hai unha que para Neves supón un hito na súa carreira, porque está compartindo sala hoxe con Marina Abramovic. E iso é unha emoción que non imagino como está. Para as persoas que non estean familiarizadas co termo de performance, aínda que supoño que sí, pero aínda así trátase dunha forma de arte no que a artista, neste caso Neves, usa o seu corpo, accións e obxetos como medios para transmitir unha mensaxe ou explorar conceptos diante dun público. A finalidade é unha reflexión conxunta entre o público e a artista. Ás veces o público pode participar e outras veces non. Estas dúas, en concreto, son moi diferentes. Unha é participativa e a outra non. A primeira chamase Perder os papéis, onde si participa o público, e fala da comunicación intrafamiliar e as discusións que se ten dentro da familia, a comunicación ou a falta de comunicación, de cuán frágiles son os vínculos. Xoga a comunicar coas persoas a través do papel, fai moitos xogos con el, desenrola papéis, fai
pasariñas de papel e barcos de papel, dallos ás persoas, séntase, tipo como fixo Marina Abramovic nunha das últimas performances, que sentábase diante de outra persona e mirábanse, ela non fixo o mesmo, pero sentábase diante dunha persona e xogaba co papel con ela, entón as outras persoas reflexionaban sobre cando foi a última vez que perdeu os papéis e como arrancábanse os papéis e tiraban os papéis. É moi interesante, está todo no YouTube. E a outra é unha posta en escena no vello cárcere de Lugo, onde as poetas Olga Novo, Chus Pato, Tamara Andrés, Nieves Neira, Olaia Cociña e Yolanda Castaño len poemas mentres Neves as acompaña cunha performance na que falan todas sobre a violencia de xénero. Isto tuvo que ser brutal. Ademais, nun espacio como o vello cárcere de Lugo, que non sei se o coñecedes, pero ten unha enerxía moi interesante. Con ela chego ao fin deste compendio deste ano, pero non quero pechar sen antes falar de alguén. Non podo rematar a conferencia sen nomear a unha persona que non é artista, pero sí promotora cultural e que traballou con prácticamente a totalidade dos artistas e das artistas ourensáns. Eva Torres é a directora do Museo Municipal e organizou o pasado marzo unha exposición de arte feito por mulleres. Aquí tiven a oportunidade de saber de moitas artistas que hoxe nomeei e puiden tamén valorar o seu traballo como xestora. As mulleres temos un camiño máis difícil que os homes en moitos aspectos e ser conscientes del é necesario. Iniciativas como a que tivo Eva son iniciativas xustas, precisamente nesta sala, neste momento, son importantes. Compañeiros homes, espero que valoredes a importancia das iniciativas, todo mulleres, porque aínda son necesarias. E igual, entre todas e todos, consigamos que non sexan tan necesarias dentro duns anos. E con isto, é un bizcocho. A unión fai a forza, non sei porque está unha F solo, borrouseme a forza, pero esa F era de forza, non de outra cousa. En común podemos facer grandes cousas, artistas e amantes da arte podemos reivindicar os nosos dereitos, o entramado social de Ourense merece respecto, educación e cultura. Sen arte non hai vida digna, nin liberdade, nin pensamento crítico. Quero que me axudedes nesta investigación que estou facendo de artistas ourensáns, porque para ano farei a parte 3. Así que terei que falar de moita máis xente. Tamén, deixo aí a miña web e tamén deixo a web que está abaixo de todo de Frenética Lab, que é o meu proxecto editorial. En Frenética, aparte de publicar libros, teño un chamamento a un proxecto de mail art, un chamamento a todos os artistas e todas as artistas para que indaguedes no que é o mail art e enviedes obra a Frenética. É un proxecto moi bonito, temos a convocatoria aberta desde fai un tempo, pero agora mesmo estamos en plena campaña de difusión. Isto é todo. Yo realmente estoy asombrada. Hace unos años, no recuerdo cuándo fue la última vez que fui a Arcos. Hemos ido varias veces a Arcos. Y nunca me ha sorprendido excesivamente lo que hay en Arcos. Porque hemos visto en Ourense obras de la categoría de lo que hay en Arcos. Entonces, cuando tú llegas a Madrid, vas a la feria más importante de España de arte contemporáneo,
y dices, mire, yo no quiero Orense, a mí no es por falar, pero en mi ciudad sí hemos visto pues, muchas cosas de una calidad superior a lo que hay aquí. Y claro, como decía esta señora que vive en una provincia. Ay, sí, en las provincias les encanta. No está bien de la cabeza. Y sin embargo, no os sorprende todo lo que hemos visto. Es que desde la cerámica hasta la fotografía, pasando por el hiperrealismo, la figuración, la abstracción, las múltiples técnicas, es sorprendente la riqueza de esa. Ignoro si las otras provincias, las otras ciudades tienen un abanico tan amplio de artistas como la verdad. Y bueno, y que el año que viene tengamos la tercera edición con gente totalmente nueva. Teño que falar de Zeta que teño aquí diante. Enorme. Enorme. A miña foto de perfil de Facebook é nunha exposición de Zeta. A miña foto de perfil de Facebook está nunha exposición túa no Mercáncel. Sí. Pues sí, al final yo no quiero preguntar nada más, agradeceros a todos, sobre todo a los artistas, especialmente que estáis aquí, a Olga Castro también, y al Valente, porque nos da la oportunidad de conocer y de acercarnos a esas personas, estos artistas tan interesantes, con una obra tan importante, pero ya remate fue la que está haciendo una performance con Marina Fernández. Bueno, era lo que nos faltaba. Ya, aparte, porque ela naceu aquí, pero marchou cos seus pais a Santiago, pero volveu aquí. E ela instalouse aquí, colleu a plaza fixa en Afaílde, e ela di, quero volver a casa. Pues nada. Sí. Pues nada, muchas gracias.